O capítulo 4 creo que foi o máis emocionante hasta ahora. A ver, o máis emocionante en drama, en historia por detrás, porque realmente o único que fixeron foi andar do puerto á casa, e a casa esa, o sea, vas andando e ves un vecindario con mansiones e tal, de vacaciones, aí, e a súa está como na outra punta da puta isla, e despois o único acceso é unha pasarela pola cal, si o mar está picado como en inverno, como a hoxe, está a marea alta, é que non pasas porque ven unha ola e lévate. Esa precariedade. O sea, son supuestamente xente rica. Eu non sei a Jessica esta, eu creo que pensan que é moi rica e que se vai de guai, pero realmente debe ter unha mansión de puta mierda. Os seus pais non deben ser tan ricos como pensa, porque é moi precario, o sea, ti vas de vacaciones ca túa super hiper mega familia porque tes moitos cartos, e como sobrevives aí, non sei. En fin, para chegar á casa, si, para chegar á casa tes que facer unha proba de atletismo. Bueno, en fin, deixemos ese tema porque eso é o que pasa. Van cara a casa, entonces a Mini foi agarrada ao ben, ese xa pasou de TJ e de todo. Meg foi falando con TJ, que levaban desde o baile sin falar, bla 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 bla, e coqueteando, porque se descubre neste capítulo, Meg conta que cando foi ao baile, Mini, ela comentoulle que iba a ir con TJ ao baile, e Mini puxose: como vas a ir con el? Queredesme abandonar? É o que me gusta a min? Eres unha traidora? En plan, super tóxica. Entón dixolle: no, que va, era para ir en plan amigos, pero non te preocupes que non vou ir con el, ni me pediu, ni me dixo nada, pero se te parece mal nada, non vou con el, tal. Non volveron a tocar o tema. Entonces a tía chamou a TJ, é que nin o chamou, nin falou con el, que era como seu super amigo daquela, mandoulle un mensaje, un WhatsApp, e puxolle: non podo ir contigo ao baile, punto, acabouse, sabes, non en plan, oye, porque a miña amiga parecelle mal, ou vamos a deixar un tempo, a ver se supera, miña amiga que está salindo co teu amigo e que van ir ao baile xuntos, non sei, esas cousas. Super tóxico, pero bueno, en fin, xa foi. Entonces, eso, chegan á casa, e quen está na casa? Gunnar, el mejor amigo de TJ, e o ex de Mini. E Mini fai como a Ken, que xa está con Ben, e o Ben con cara de flipando de esta tía é normal. Pero bueno, mentre non está Jessica, váleme. E detrás del, de Gunnar, Gunnar descríbenolo como un tío con roupa deportiva, o sea, a típica chaqueta do equipo. Detrás del sale unha asiática, en plan: la cariño, axúdame na cociña. É que son Until Dawn, son Matt e Emily de Until Dawn. Non me podes decir que non. Son Until Dawn total. O sea, Matt e Emily, é que o tío que fixo Until Dawn liu este libro. O único, aquí fixo unha gótica, unha asiática gótica. Emily é pija, pero eu non me caben dudas de que vai ser igual. Entonces quedou a Mini como super cortada, en plan, xa superou. E Meg en plan, alégrome, pensando, alégrome de que xa superado a Mini, porque estaba moi enamorada, e Mini, o sea, Mini creo que estaba con él por arrimarse ao outro. En fin. Tamén tiran a pedra de que, porque Mini di: hai cerveza, vai ser, de guai. E a outra: non bebas, porque se senta fatal. Parece ser que é un pouco repelente cando bebe e non controla a bebida, porque se vai de guai. Tampouco me extraña. É que non sei que pinta aí, Meg, a verdade. E pois daños unha habitación, a cal Mini se queixa, pero o Meg di: pareceme perfecta. E nada máis deste capítulo, pero foi o máis emocionante.